40 minutos sobre as 9 da noite. Xosé Luis Liñares, representante sindical de Alternativa Sindical de Caixas de Aforros. Moi boa noite. Roberto Rodríguez, representante sindical de UGT na Obra Social de Nova Caixa Galicia. Moi boa noite. Bueno, a nosa intención de convocar a estas dúas persoas hoxe é aclarar que está pasando e cal pode ser o futuro da Obra Social do que eran as antiguas Caixas, de Caixa Nova e de Caixa Galicia, unha entidade coñecida como o maior axente social da comunidade autónoma. Si sempre foi importante, podemos comprender que nestes tempos de crise o que está facendo a obra social é particularmente importante. Unha rede que se estende por todo o territorio e que se ocupa de ancians, de nenos, de xente que o está pasando mal, atendendo comedores. Imos lembrar un pouco cales son esas cifras, eses datos que avalan o traballo da obra social das antiguas caixas. Bruselas ha dejado en papel mojado el plan de la obra social de Nova Caixa Galicia para el quinquenio 2012-2016. Si, como es previsible, la participación de la antigua caja en el banco queda prácticamente eliminada, será imposible mantener los 176 millones de inversión previstos. Habituados a las grandes cifras macroeconómicas con las que nos desayunamos a diario, esos 176 millones pueden parecer incluso poco, pero de ellos depende el bienestar de miles de gallegos. Y es que la obra de las antiguas cajas no solo tiene un papel esencial en el ámbito de la cultura, también es fundamental en la atención a los más desfavorecidos, un papel que ha ido reforzando en los últimos años. La actividad benéfica de Nova Caixa Galicia abarca múltiples ramas. Es responsable de 13 centros de mayores con 50.000 socios. Tiene 6 centros gerontológicos con casi 1 millar de plazas para dependientes. Su red de asistencia social incluye también 3 centros de atención a inmigrantes, 4 escuelas infantiles, 3 centros de formación profesional, una residencia estudiantil, un monte de piedad. Además, sus aportaciones económicas son fundamentales para diversas entidades, como por ejemplo las que gestionan los comedores sociales gallegos. Su colaboración en proyectos de investigación o sus becas han sido y son claves en estos campos. Y por si fuera poco, sus inversiones crean empleo, hasta 25.000 puestos en 10 años. Todo esto supone gastos y, en consecuencia, necesita ingresos. Los dividendos obtenidos por la participación de la antigua caja en NCG Banco debían asegurarlos, pero el plan de Europa ha frustrado las previsiones. Nova Caixa Galicia estudia la posibilidad de acudir a la vía judicial para blindar su participación, pero todo está en el aire. Desde la caja aseguran que Galicia se arrepentirá pronto si perdemos la obra social. No en vano ha sido uno de los pilares del desarrollo socioeconómico de la comunidad en la última década, con más de 1.000 millones invertidos. Bueno, unha rede, como decía, que comprende todo o territorio do país. Roberto, pode desaparecer a obra social? Pode desaparecer tal e como coñecemos agora. Entendemos que a obra social terá que redimensionarse se se dá a circunstancia esta de que unha operación acordeón poda finiquitar a nosa participación no proxecto do banco. Entón, bueno, habría que eso, facer unha reestructuración. Entendo que non desaparecer, pero si cada centro que se poda pechar afectará a centos de familias, de usuarios, pues, sea un centro xerontolóxico, sea unha escola, sea un centro de maiores, sempre vai afectar a unha parte importante da nosa sociedade. Entón, o que se trata é de manter a máxima obra social posible, porque, como decía, nos podemos arrepentir moi cedo desta perda. Claro. Desta perda. Imos facer, se vos parece, un pouquinho de historia, para que a xente comprenda un pouco de que estamos falando. Como aparece a obra social do que eran as caixas antes, nestes momentos, Nova Caixa Galicia? Bueno, a obra social das caixas, as caixas sempre fixeron obra social porque é algo que forma parte do seu ADN, é dicir, algo que forma parte da propia forma xurídica das caixas de aforros, que son empresas de economía social, pois que estaban obrigadas por lei a destinar unha parte moi importante dos seus recursos, que viña dos seus beneficios anuais, que viña sendo entre un 30 e un 35% dos beneficios anuais, destinábanse a obra social. É dicir, todo aquilo que non se destinase a reservas, tiña que repartirse mediante un dividendo social. Entón, a obra social é unha institución que forma parte das propias caixas de aforros por definición, como empresas de economía social. O problema que hai neste momento, como comentaba Roberto, é que as caixas están en perigo. Están en perigo porque, cando se fixa a fusión, o valor contable que tiñan as caixas naquel momento, o seu patrimonio neto estaba valorado en 1.800 millóns de euros, e no momento no que se fai a segregación do negocio da caixa, no momento no que a caixa segrega o seu negocio a un banco con forma xurídica de sociedade anónima, de o día para mañán a valoración
da Caixa, do seu patrimonio neto, pasa de 1.800 millóns de euros a 181 millóns de euros, e o 6,84%. É dicir, puxémonos de un día para mañán na peor hipótese. É dicir, curiosamente, a primeira valoración fixo a Banco de España e a segunda tamén. É dicir, non se entende como si un ano antes, o que un ano antes valía 1.800 millóns de euros, un ano despois ten o valor de 181 millóns de euros. E agora atopámonos con, é dicir, aquí isto un pouco a historia da crise, non? Donde cada noticia que ven é peor que a anterior, non? E agora atopámonos cunha situación na que eses 181 millóns de euros, pois corremos o risco de que queden a cero, porque a Comisión Europea establece unhas condicións para a recapitalización dos bancos que acudan ao fondo do rescate, onde previsiblemente estáse apuntando que unha das posibilidades é que esa recapitalización se faga mediante unha operación acordeón, que significa que se reduce o capital da entidade a cero e despois feixe unha ampliación de capital. Cal sería, preguntaba ya Roberto, si pode desaparecer a obra social, cal sería o peor dos escenarios posibles? O peor dos escenarios, evidentemente, que a ampliación de capital se faga mediante unha operación acordeón que liquide directamente a participación da Caixa no banco e, por tanto, liquida as posibilidades de que a Caixa de Aforros, é dicir, que a obra social retribúa os dividendos que se obteñan da actividade bancaria no futuro. É dicir, por tanto, supón a liquidación na práctica do modelo de economía social que representan as Caixas de Aforros e compromete moi seriamente a actividade da obra social e as posibilidades de futuro. Evidentemente que nese escenario a obra social terá que redimensionarse, terá que afrontar unha reestructuración, un plan de viabilidade, pero que evidentemente vai a ser traumática, como dicía Roberto. Se chegamos a ese escenario, a obra social non vai a aparecerse terá que buscarse continuidade en liñas de actuación, pero vai a ser algo moi distinto na súa dimensión ao que representa hoxendía, que ten unha importancia moi grande para, por exemplo, para o terceiro sector de acción social e para moitas entidades de carácter social, para o sector da cultura, para os centros de formación profesional que nos temos. Comentabades antes, temos unha actividade moi diversificada, entón, o abano de actividades, de centros, de beneficiarios e de colectivos que se verían afectados é moi amplo tamén. E despois, por suposto, as consecuencias que tería para o futuro do emprego. Que hai unha enorme preocupación entre os traballadores. Estamos falando nestes momentos dunha plantilla de 250 traballadores que xa é menos da que era hai un ano, non? Xa houve un ERE, non sei se plantexou como ERE. Houve un ERE, baixo un modelo de prexubilacións, e tamén houve o traspaso dunha unidade de negocio que foi un centro de maiores, que se pasou a unha empresa, a Geriatros, e algún peche pequeno de algún centro que non se podía manter. Por agora a empresa está facendo posible por manter o máximo emprego posible, pero claro, eso está basado nun plan de viabilidade basado nun dividendo. Se ese dividendo se perde, evidentemente, a reestructuración é inevitable. Estamos falando do banco do que estamos falando, NCG, como todo mundo pode supor, nestes momentos, independentemente de cal sexa o futuro do propio banco, porque tampouco é algo que teñamos nestes momentos claro de que vai a pasar, pero nestes momentos cal é a sensibilidade do banco con respecto á obra social? Nos tivemos reunións co presidente do banco, con Castellano, o señor Castellano, e ele, aparte, públicamente, ele xa ten dito que a obra social é importante no proxecto do banco. Ele considera que o banco é un banco que ten que ir asociado á obra social, porque o nacemento do banco está basado en esa obra social. Ele quere ser un banco diferente, un banco non parecido a un BBV ou un Santander, sino un banco arraigado na terra, con unha obra social. Entón, digamos que si temos unha sensibilidade, igual que a nos interesa que o banco siga, porque o banco tamén ten unha labor social tal e como está hasta hoxe, porque tamén o banco vai cambiar moito, vai ter un ERE moi importante. Estamos en estas incongruencias de te pago 5.000 millóns para que votes a 2.000 persoas á rúa. Exactamente o que está pasando, claro. Dito en alto, non ten absolutamente ningún sentido gasto cartos públicos en isto. Entón, tamén hai unha labor social, digamos, que de exclusión financiera, que van obligar a pechar. Entón, digamos que temos moita sintonía, por agora, co banco. Co responsables do banco, insisto, tal e como está concebido neste momento. Fai un ano,
éramos compañeros. Entonces, claro, digamos que seguimos claro, en parte claro, siendo compañeros. Claro, claro. Sí, bueno, porque efectivamente era interesante que explicáramos un poco qué pasó con este modelo, que probablemente moita xente non acabe de entender de que estamos falando, si de bancos y de caixa. Un poco para visualizar a importancia do traballo da obra social. Hoxe mesmo houve un acto en Santiago de Compostela no que se trataba de firmar un convenio de colaboración da obra social de Nova Caixa Galicia cunha serie de entidades. Seguro que van recoñecer algunha delas, porque, por desgracia, últimamente están moi de actualidade. Estamos falando de comedores sociais, estamos falando de Cáritas, etcétera, etcétera. Imos velo. A lugares como este llegan cada vez más personas. Toda ayuda es poca, lo saben bien las 17 entidades que hoy firmaron un convenio con Nova Caixa Galicia. La entidad ha creado un fondo solidario que llegará a comedores sociales, bancos de alimentos y Cáritas. 150.000 euros que se convierten en vitales para las organizaciones sociales. Se ha agotado aceite que con consistencia se va expandiendo y se va metiendo en todos los rincones y en todas las esquinas. Esto es lo que hace. Se inscribe en una larga tradición, muy larga tradición de colaboración, de lo que eran las cajas de ahorros en Galicia, como pilar básico para el sostén de los servicios sociales. Por eso no dudaron en aprovechar la firma del convenio para reivindicar el futuro de la obra social de Nova Caixa Galicia. Es lo único que nos queda de esas antiguas cajas, pero es lo mejor de aquellas antiguas cajas. Yo creo que sería terrible, ¿no?, la desaparición. Para nosotros, desde luego, sería terrible. Y es que el futuro de convenios como este no despierta mucho optimismo en la actual situación en la que la obra social pende de un hilo. Ante los posibles cambios, la entidad bancaria lo tiene claro. Que la obra social perdure. Perdure y que sea sostenible en el tiempo. Aunque su supervivencia implicaría necesariamente una revisión. Donde tiene que estar es donde no se duplique con otras entidades o administraciones públicas, centrarnos en aquello que creemos está poco cubierto y en lo que nosotros somos fuertes, y lo otro, pues, muy a nuestro pesar, si eso tiene que ocurrir, pues será ir reduciéndonos, pero poco a poco. El tiempo dirá si esta estrategia da sus frutos y si convenios como este no se resienten con un cambio del que están pendientes miles de gallegos. Pues decía un das persoas que participaban na firma deste convenio que a obra social era o millor das caixas. Supoño que coincidides con esa análise, non? Sí, por supuesto, claro. Eu creo que o que acabamos de ver é unha defensa do modelo de caixas de aforros, non? E hai moito traballo, aparte do que acabamos de ver, pois esta asignatura de convenio, hai moito traballo que a obra social, é dicir, agora de Nova Caixa Galicia, pero no seu día as obras sociais das caixas de orixe, un traballo que viñeron facendo durante moitos anos, un traballo moitas veces silencioso, con pouca visibilidade, pero hai un traballo de fondo que se fixo en moitos ámbitos, con diferentes intensidades, pero desde o ámbito do sector cultural ao sector social. Personalmente, bueno, pois pola miña labor estou máis vinculado a parte do sector social. Podo decir que durante os últimos 10 anos pois a obra social foi un axente máis, un socio máis xunto ás organizacións do terceiro sector de acción social. ONGs prestadoras de servizos a colectivos ali onde as administracións públicas non chegan, es decir, as entidades que traballan con persoas con discapacidade, que traballan con colectivos en risco de exclusión social, as entidades que traballan con menores, e aí xogamos un papel no que a obra social non só foi un financiador, unha entidade aportadora de recursos, que tínhamos convocatorias de axudas a proxectos sociais, de cooperación ao desenvolvemento, senón que tamén acompañamos un proceso de fortalecemento e profesionalización das organizacións mediante un programa Socialia, que foi un programa mediante o cal durante todos estes anos as principais ONGs galegas implantaron sistemas de xestión de calidade, certificáronse con sistemas de xestión de calidade ISO 9001 e FQM, e hoxe o sector social en Galicia, hai que decir que está, ten un nivel de xestión que está, que podríamos decir que está por riba da media de moitas empresas do sector privado. Profesionalizado, incluso. Profesionalizadas e que teñen planificacións estratégicas, que prestan uns servizos de enorme calidade, e despois que teñen un papel fundamental na contribución ao benestar social, no sistema de benestar social. É dicir, aquí o estado de benestar é incompleto, non chega a todas partes. Claro. Ese papel estivo complementado polas ONGs do terceiro sector. A obra social aí xogou un papel
complementando actuacións das administracións públicas e sendo, xogando un papel de complementariedade e sendo socio de moitas destas entidades. Eu creo que se pode, o que acabamos de ver, pois, é unha defensa pechada por parte das organizacións sociais. Eu creo que se falasedes con moitísimas outras organizacións, estou completamente convencido de que dirían o mesmo. Falaba esta persoa de que a obra social era o millor das caixas de aforro, probablemente simplemente a súa presencia xa justificaría un modelo financiero, digamos, como era adrede o das caixas de aforros. Seguro que tedes unha teoría concreta de por que esta ofensiva contra as caixas de aforros. A ver, evidentemente que detrás do interese de liquidar o banco e de que esta recapitalización se faga mediante unha operación acordeón está o interese do sector bancario, da aspiración histórica do sector bancario de cambiar o sistema financeiro en España, liquidar o modelo das caixas de aforros e facerse con esa cota de mercado que é moi apetitosa, que neste momento dominan as caixas de aforros, que non retribúen dividendos aos accionistas, senón que retribúen un dividendo social ao conxunto da cidadanía, e que nese sentido poderíamos decir que é o único modelo empresarial que socializa unha parte moi importante dos beneficios, cando precisamente do que estamos falando con esta crise é de que se socializanse as perdas. Claro. Bueno, falábamos de colectivos diversos, para poñer rostro e cara e voz a xente concreta que se está beneficiando dun xeito directo do traballo, dos fondos, lóxicamente, da obra social. Podían ser outros sitios, en calquer sitio de Galicia, como decíamos, podíamos encontrar un exemplo parecido. Falaba Xosé Luís de ONGs. Neste caso, imos falar dunha guardería. Está en Lugo, unha guardería de altísima calidade, como van poder comprobar que recoñecen os propios pais usuarios deste servizo. Unha guardería que tamén depende, como decíamos, da obra social de Nova Caixa Galicia. La inquietud por el futuro de la obra social de Nova Caixa Galicia se palpa en este rincón de la ciudad de Lugo. No se sabe qué va a pasar con este servicio, que bueno, es de una calidad que no se encuentra habitualmente. Esta es una de las cuatro escuelas infantiles que la entidad tiene en Galicia. 53 familias y 6 trabajadores están pendientes de las decisiones que estos días se toman en Bruselas. Mucha inquietud, las familias muy preocupadas porque no sabes cómo será el futuro. Nos da mucha pena porque es una guardería de toda la vida, siempre funciona muy bien. La aportación económica de la caja permite que estas familias, y según la renta, paguen entre 175 y 270 euros al mes por dejar aquí a sus hijos, con comedor incluido. Pues pagamos en función de eso también, entonces claro, está clarísimo que eso es un beneficio para nosotros, pero bueno, la verdad que estaría bien que eso no se perdiera. Nosotros los abuelos pues somos muy mayores para estar ya con un niño 10 horas. Y a mí esto me da la vida. Y creo que se está despistando totalmente ese aspecto que tenían las cajas. Solo se está mirando la parte financiera del negocio, cuando la caja tenía esta y otras cajas, tenían otro sentido muy enfocado hacia la obra social. Esto y otros servicios. Pero eso se está olvidando por completo. A esperar es lo que toca. No nos queda otra. Si bien la atención a la tercera edad es uno de los pilares de la obra social de la caja, las escuelas infantiles suponen un apoyo importante, hoy más que nunca, para la economía de las familias conciliadoras. Unha das guarderías que está no ámbito da obra social de Nova Caixa Galicia. Roberto, escoitábamos algunha das traballadoras, bueno, transmitindo esa certa ansiedade polo futuro. Como están os ánimos na plantilla da obra social? Os ánimos na plantilla son de preocupación, evidentemente, porque ante este cambio de financiación dese plan estratégico que estaba presentado para 4 ou 5 anos, o primeiro que se ven á cabeza a calquer traballador é vai haber unha reestruturación laboral, evidente, entón os ánimos son de nerviosismo. Escoitamos algún dos sectores nos que se ocupa, guarderías, pero para resumir un pouco, para que a xente comprenda exactamente o labor que está facendo a obra social, a que sectores chega? Pois eu penso, como decía antes Luís, que somos moi, moi, moi diversos, entón temos moita actuación no ámbito da cultura, temos moita actuación no ámbito da terceira edad, cos nosos centros de maiores temos actuación
nas escolas infantis, nas ONGs, temos unha biblioteca infantil, temos bibliotecas tamén, digamos, máis normales. Máis. Sí. A nosa biblioteca infantil foi pioneira, levou premios, está a nivel, é a única biblioteca que ten todo o fondo bibliográfico galego que hai para de literatura infantil e juvenil. É que temos becas de formación, temos becas de investigación, temos becas, sí, de investigación, temos becas de acceso ao primeiro emprego, é que os ámbitos son moitísimos, entón enumerálos todos dun en un, sí, é complicado. Que esa rede que eu decía que foi un pouco ocupando todo o tecido, toda a sociedade galega, todas as vilas, todas as localidades, eu non sei, está moi de actualidade tamén a crítica do que se fixo durante o tempo de xestión das caixas. Vos que percepción tedes do que aconteceu aqueles anos? Nos fomos os primeiros, nos que temos unha posición absolutamente crítica con todo o que pasou, somos os primeiros que, é dicir, os primeiros que nos consideramos indignados e afectados polo que pasou coas indemnizacións aos directivos, e fomos os primeiros que reclamamos a devolución das indemnizacións e que se destinasen á obra social. E, é dicir, foi algo que puxemos enriba da mesa nas diversas conversas que tivemos tanto cos grupos parlamentarios na Cámara Galega, como co presidente executivo do banco, como coa conselleira de Facenda no seu día. Pues, a nosa visión é absolutamente crítica con determinadas actuacións que aconteceron nas caixas, pero o cal non quita que, é dicir, houbo problemas de gobernanza nas caixas, pero non debemos confundir os problemas de gobernanza que houbo, que nos que fallou tamén a supervisión do Banco de España, é dicir, o supervisor tiña que ter feito un papel que non fixo no seu día. Pero non confundamos iso con liquidar o modelo das caixas de aforros, porque antes comentábamos Roberto e Meixeu, é dicir, si liquidan as caixas de aforros e si os políticos permiten que desaparezan, pois haberá que reinventalas, porque precisamente o modelo nas circunstancias nas que estamos é máis necesario que nunca. Para rematar xa, que pasos a partir de agora? Un pouco cal é o escenario que se abre nos vindeiros días, nos vindeiros meses? Que vai pasar? Non sabemos o que vai a pasar, pero nos o que pediríamos é que haxa unha vontade política firme por parte do goberno galego, do Partido Popular, que se comprometa coa preservación que se comprometa políticamente con que se manteña a participación da Caixa no banco e con que o proxecto do banco poida seguir adiante en solitario, que se evite a enorme destrución de emprego que se está plantexando para os compañeros que están en Nova Galicia Banco, e por suposto o goberno do Estado. Temos un presidente do goberno do Estado, o señor Rajoy, que é galego, pois que demostre que é galego e que exerza a súa condición de galego defendendo o futuro desta entidade, porque nos a día de hoxe non entendemos como do día para mañán a valoración de 1.800 millóns de euros acabou sendo 181. Que pasa? Que as auditorías que fixeron un ano antes, os que as fixeron non sabían contar, ou que é o que pasou? É dicir, ao final, todo isto que nos demostra que dependemos de decisións políticas e de que haxa vontade política. Entón, nos o que facemos é un chamamento e unha apelación a que esa vontade política se faga, se materialice e se faga real, comprometéndose co... Bueno, pois nos vamos a estar pendentes do que aconteza con a obra social, por suposto pola plantilla que está detrás de todo isto, pero tamén polo traballo que se está facendo, que, como decíades, bueno, ten sido absolutamente definitivo para que determinada xente, determinados galegos vivan mellor, e especialmente nestes momentos tan complicados nos que a economía está como está. Moitísimas grazas aos dous por acompañarnos esta noite. Seguro que teremos ocasión de volver a falar e que as cousas vayan como teñen que ir. Graciñas. Moitas gracias. Vamos a hacer unha pequeñita pausa. Enseguida volvemos, entre outras cosas, para hablar de educación. Ya les decíamos en la primera parte que está soliviantado todo el mundo. El ministro Wert ha conseguido poner de acuerdo a toda la oposición. Hoy ha tenido un día muy complicado en el Congreso de los Diputados, pero también en Galicia ha habido manifestaciones de Queremos Galega, Queremos Galego. Enseguida vamos al tiempo de tertulia y vamos a tener también a un miembro de la Mesa por la Normalización Lingüística, que estará desde Santiago de Compostela, y a la presidenta de Galicia, Galicia Bilingüe, que hablará con nosotros desde Vigo, todo después de la publicidad. Hasta ahora.